Inmersos nas festas de Nadal, dende Ciudadanos ofreceron hoxe un almorzo para felicitar estas datas. A voceira deste partido falou ante os medios dos desexos que ten pro vindeiro ano. Entre eles está que Jacobo Moreira sexa o candidato para as vindeiras eleccións locais, algo que considera beneficiaría ao seu partido. E pedirlle o ano que comeza que Pontevedra volva a ser unha capital de provincia, que volva a ser unha cidade con luz, unha cidade limpa e onde os cidadáns das parroquias volvan a ser cidadáns de primeira e non cidadáns de segunda. Especialmente eu voulle pedir o ano que ven que Jacobo Moreira volva a ser o candidato do Partido Popular. En relación a se será ela a candidata de Ciudadanos aos vindeiros comicios en Pontevedra, María Rei dixo que é algo que non ten nada claro a estas alturas da legislatura. Pois a verdade é que é algo que teño que falar. Eu teño 3 fillos, este último ano para eles sí que foi un pouco duro que mamá non este na casa tanto como debería, e será algo que eu teño que pensar todavía. Somos un equipo grande con xente moi boa e calquera podería ser o número 1. A súa candidatura, dixo, é algo sobre o que leva dubidando dende as pasadas eleccións. Levo reflexionando, creo que dende o día seguinte das eleccións anteriores, e vou seguir reflexionando, sí. En relación a esa candidatura, dixo que é algo que se decidirá a finais do vindeiro ano. Iso sí, sexa número 1 ou non, María Rei ten claro que continuará adicándose á política local en Pontevedra, a política que máis lle gusta e onde máis cómoda se sinte.